20 centros de ensino recibiron hoxe os premios a innovación educativa que entrega a Consellería de Educación. Dous colexios de Monfero e de Vila García gañaron este certame con dous proxectos educativos para coñecer mellor o medio rural e os ecosistemas mariños. As aulas abren o exterior e lévanse as praias. As leccións de sempre explícanse doutra maneira. Todo para coñecer mellor o medio mariño. Que temos que cuidalo para que non se estropee, porque é un medio de vida moi importante para o planeta. Este proxecto educativo do Colexio de Rubiáns de Vila García foi un dos gañadores dos premios de innovación educativa que convoca a Consellería de Educación. Complementamos con outro tipo de actividades nas que eles son máis activos, nas que fan investigacións, fan exposicións. Outro dos traballos premiados foi o deste Colexio de Monfero. O coñecemento do medio rural e do entorno máis próximo combinouse co emprego das novas tecnoloxías. Tuvemos un profesor que nos ensinou todo. Como programar, como facer aplicacións pos móviles. O máis importante, xa dende os seus comenzos, é que che permite colaborar con outras institucións, institucións que non son do ámbito educativo. Entón, permite que o resto da sociedade se implique na educación das futuras xeracións. Máis de 91.000 alumnos participaron nos proxectos de innovación educativa no último curso escolar.